todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da Muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe, en Collidos nas Patacas, imos descubrir como chega o mexillón do mar á lata. E continuamos cunha materia imprescindible e que todo bo galego debe experimentar, as festas do patrón. Atentos todos, comeza Collidos nas Patacas, un curso práctico e nada acelerado para ser galego diplomado. Mira, Paco, acabo de recibir unha mensaxe de Mary Foster Douglas que está a seguir dende Oklahoma con moito interese o noso curso para ser galego sen esforzo. E a nosa amiga fainos a seguinte pregunta: como pasan os mexilóns galegos que viven no mar a instalarse tan xuntiños nunha lata? Amiga Mary Foster, acabas de tocar un dos temas que tes que coñecer se queres ser galega diplomada: os mexillóns e as conservas. Gran asunto. Así que atenta a ti e atentos todos á primeira lección de hoxe en Collidos nas Patacas. Lección primeira. O mexillón do mar á lata. Bos días. Hola, bos días. Quería unha lata de mexillóns. De mexillóns? Pero que tipo de mexillóns? Como? Unha lata de mexillóns. É que hai moitos tipos, cal queres? Claro, claro. É que vivimos nun país que produce cada ano 6 millóns de latas de mexillóns e, ademais, moi variados. En escabeche, o natural, picantes, con algas. Así que a primeira lección será pensar exactamente como os queremos e volver pedir. Quería unha lata de mexillóns en escabeche. Pois mira, ando por aquí con elas. Teño esta en escabeche moi rica. Que boa pinta, desde logo. Mexillóns en escabeche, xa nos entra a fame só de oílo. Pero aínda non é o momento de comer. Clarísimo, o mexillón en Galicia. Anotade, pupilos, en Galicia hai máis de 3.000 bateas dedicadas á produción do mexillón. 2/3 delas están na ría de Arousa, que é a máis grande, pero tamén se contan por centos na ría de Vigo, na de Pontevedra, na de Muros e Noia ou na de Ares. Temos a costa chea de bateas, por algo somos potencia mundial. E se hai milleiros de bateas, hai tamén milleiros de galegos e galegas que viven do mexillón. Entre os que os cultivan, os que os recollen e os que os transportan suman máis de 4.000. E logo están os que os meten nas latas, que o sector conserveiro dá traballo a unhas 20.000 persoas. E isto por non falar dos milleiros de galegos que toman moi en serio os mexillóns, sobre todo cando os teñen diante, na mesa. Galicia é unha potencia mundial na produción de mexillón. As bateas xa están integradas na paisaxe das nosas rías. Nesta, na de Arousa, hai máis de 2.000. E no corazón da ría está a Illa de Arousa. Se en algún sitio saben de mexillón, e hai... O primeiro que hai que coñecer sobre o mexillón é como se cultiva. E Saturnino é a persoa indicada para iso. A ver, Paco, que tal? Tú, no, que tal estás? Moi ben. Vexo que estás aquí a piques de sair a faenar, Sí, non? vamos a meter un pouco de mexillón para un cocedero. Canto vas coller hoxe? Unhas 14, 15 toneladas aproximadamente. Saturnino Cores, produtor de mexillón collido nas patacas. Na Illa de Arousa chamanlle Tuno, que é tamén o nome do seu barco. Leva traballando nas bateas dende os 12 anos e presume de sabelo todo sobre o mexillón. Poñemos rumbo cara a batea de Tuno, que está no polígono de Vilagarcía.
A ver, Saturnino, está moi lonxe esa batea que imos ou... Está aí. É unha destas que andan aquí xa pola zona? Sí, está aí ao ladiño xa. Pero vos cantar bateas tedes por aquí? Aquí, neste polígono, temos unha. Temos outra no Grove e outra aí no Cambados, aí no Cambados a unha aí ao lado. Esta é a nosa batea xa? Sí, este é unha delas. Amarra aí, Javi, un minuto. De onde sai a semente do mexillón? Home, a semente do mexillón sai do propio mexillón. A ver, o mexillón desova. O mexillón, cando está gordo, ten as súas épocas de desove, que é sobre marzo, aproximadamente marzo, abril. Que é o que pasa no mar, Da tú femia xúntanse e péganse, e despois péganse nos colectores, nas cordas, nas rabizas, como ves. Esta, como che digo, foise... Mira pra aí, que chea ben! Non ves? Pero canto é que empeza a pegarse a cría na corda? Sí, empezou en abril é cando se botan, hasta junio non se lle ve. Entendes? E isto despois a partir do 31 de setiembre hai que quitalo daqui porque, como ben ves, é moito pequeniño e non cabe dentro da corda. Hai que repartilo de unha hai que facer dúas. Claro, e se os pasades para as cordas máis Claro, gordas que tedes claro, colgadas noutra claro, parte da batea. efectivamente. E me dicías que unha parte da semente do mexillón sí que a tedes que traer. Sí, porque non toda chega. E de onde sacades esa semente? Vamos á costa. Á costa, pero non me As dices a unha pedras. tenda. As pedras. As pedras. Vaya traballiño que leva esta Sí, xente. temos que andar como os percebeiros polas pedras. Alumnos e alumnas, moita atención. Cunhas 250.000 toneladas anuais, España é o terceiro produtor mundial de mexillón, só superada por China e Chile. Os mexillóns cultívanse en bateas, que se ordenan en polígonos. Do armazón de madeira colgan as cordas onde se engorda o mexillón. Cada batea pode ter ata 500 cordas. O cultivo empeza coa semente, que son os mexillóns pequeniños que se collen nas rochas. Colócanse nas cordas e rodéanse dunha malla de algodón para que non caia. Aos 6 meses cámbianse de corda para que teñan máis espazo para medrar. E en algo máis dun ano o mexillón xa está listo para a colleita. A mellor época é do outubro a marzo, pero pódese facer durante todo o ano. Cada batea produce de media unhas 50 toneladas anuais deste bivalvo. Pupilos, xa sabemos todo o necesario sobre a cría do mexillón, pero agora imos cos que son algo máis grandiños. Así, contame, que é o que vas facer agora aquí coa corda? Pois agora, con isto, Sí? unha anilla con 4 arpeáns, como lle chamamos nós. Arpeánse ou gancho metálico? Isto. Ah, isto. Os pulpos. Amarramos cada corda. Tú non leva tantos anos traballando na batea que se move como peixe na auga. Son eu e seguro que torzo un pé. E de que estén amarradas, vámolas soltando encima daqui da anilla. Porque estas son as cordas que soltas para logo botalas ao cesto. Efectivamente. E cada corda destas pode ter varios centos de kilos de mexillón? Ou estou exagerando? No, uns 250 kilos aproximadamente. 250 kilos, case Aproximadamente, nada. sí. Para levantar os 14-15.000 kilos que tedes que levantar hoxe, cantas cordas tedes que sacar? Sobre 60 cordas aproximadamente. Sobre 60 cordas. Pois sí que é verdade que pesan estas cordas. O aspirante que sexa capaz de levantar a man ten un punto extra no exame de galego diplomado. Que o intente. Casi. Coa axuda do guindastre é moito máis doado levantar o mexillón da batea. Hoxe teñen que levantar 15 toneladas. Calquera o fai a pulso. As cordas, soltámolas da batea e veñen aquí á altura do cesto. Agora vamos a sacudilas dentro do cesto, vamos a quitar as cordas. Ben. E deixalo o mexillón solo, limpo. E como sacades o mexillón? Porque supoño que non será un a un. No, vas a ver como os quita ahora os cepillos. Isto antes facíase todo á man, sacudíase todo á man. Pero ahora, como hai estas grúas, estes barcos... Mirade, pupilos, como é que se limpan as cordas.
O guindastre vaina subindo mentre se fan pasar por un cepillo que despega os mexillóns. E os mexillóns van caendo nun cesto que está dentro da auga. Sí, aí vai quedando a corda limpa, sempre lle vai quedar algún Colgando, sí, xa estou vendo aí. E quítaselle dispois ca man, entendes? Ou ir collendo as Aquí non cordas. se perde un só mexillón, aproveitamos todos. Todo. Aquí aproveitase todo. Home non, co que nos gustan os mexillóns. Co traballiño que dan non se pode quedar ningún polo camiño. Vou che digo aquí, ti se te fijas aquí hai un canal de un polígono de bateas da lado do Caramiñal aquí. E todas estas que están na beira do canal, pois sempre están máis libres e comen máis. Pero porque chega máis planto. Claro, os chegalle máis mexillóns. porque as corrientes veñen polo canal da ría, non? As bateas puñelas sempre nos sitios máis resguardados da ría, por culpa dos temporales. Para non entendes? perdelas. De que empezaron a meterse o poliéster nos flotadores de mexillón, agora as bateas dura máis. Antes os flotadores cada 7 ou 8 anos picábanse, había que quitar os flotadores, leválos a terra e... Duran máis, pero eu estou vendo que reparados. a batea segue sendo de madeira. Sí, a batea de madeira. Sempre. Todo de madeira. Sí. A historia do mexillón. Coñecer a historia das bateas é fundamental para ser galego diplomado. Colle papel e lápiz porque comezamos. En Galicia comezamos a cultivar mexillón en Carril en 1869. Era un bo negocio, abondaban nas costas e por riba engordaban rápido. Pronto nos decatamos de que a mellor forma de manter unha produción estable era cultivando. Pero como? O éxito da acuicultura francesa e catalá foi o modelo. En 1932 instalouse a primeira batea en Moaña. O pioneiro foi Manuel Otero, abogado de Vigo. Pero os verdadeiros visionarios foron a familia Ozores Saavedra. Revolucionaron o sector marisqueiro galego. Adaptaron o deseño das bateas ás particularidades das nosas rías. En 1946 montaron na Ría de Arousa a primeira batea tal como as coñecemos hoxe en día. Mais emprendedores sumáronse a esta aventura e os polígonos de bateas transformaron rapidamente a paisaxe das rías. Hoxe temos máis de 3.300 e somos unha das potencias mundiais do sector. Nesa cesta veñen os mexillóns que limpamos das cordas. Así, a descargalos sobre o barco. Mirade, pupilos, que tamaño! Temos unha denominación de origen que nos otorgou a Unión Europea para o mexillón que non hai produto do mar que o teña. Xa quixera moitos tela. Pupilos, aclaramos conceptos. Cando falamos do mexillón galego, falamos dun produto de calidade recoñecido a nivel internacional. Por algo loce o distintivo Denominación de Orixe Protexida. Esta etiqueta reservábase pros manxares da terra, como viños, queixos, carnes, pero o noso mexillón foi o primeiro produto do mar que o obtivo. Nas nosas rías abunda o fitoplancto, o principal alimento deste molusco. Por iso se dá tan ben e por iso ten ese tamaño, esa textura, esa cor e, sobre todo, ese sabor único. Moitas bateas de Galicia están inscritas na denominación de orixe. Queren lucir a marca Mexillón de Galicia. Faltaría máis. Non hai talla mínima do mexillón, verdade? Isto é un cultivo, non é pesca. Si, hai varios tamaños. Pequeno, mediano e especial. Ajá. Dispois na depuradora cada un, na súa depuradora, pois elabora as tallas á súa maneira. Ahora nós normalmente temos 3 tallas. Mirade que boa montaña de mexillóns. Isto dá para pegarse unha boa panzada e, ademais, mexillón galego. Mira que tamaño máis xeitoso. Aquí xa está, xa acabamos. Sí. Agora que imos pro porto, non? Ahora vamos para o peirao, vamos para descargar. Xa recollemos todo o mexillón polo que viñemos e xa acabamos na batea, pero a xornada aínda non rematou. Hai que descargar a captura no porto. Entón, tú no, que tal se deu hoxe o chollo? Bastante ben. Non, como che dixen, non habendo contratempos, as cousas fanse ben. Está claro que non temos queixa. Este mexillón sei que hoxe non é necesario que pase pola depuradora. No, vamos a ver, o mexillón que pasa por depuradora normalmente é o que vai para fresco.
E non todo, porque o que é de zona A non fai falta, pero bueno, a maioría sí. Hai por depuradora este non, isto ao ir para o cocedoiro ou para conserva non fai falta. Pois sabes o que teño eu? Unhas ganas de comelo tremendas, porque despois de estar toda a mañá sacando un mesillón da batea, a verdade é que apetece. Pois animaste que é moi bo. É moi bo. Sonche algo lambón e xa estaba pensando en comer. Pero antes, estes mesillóns teñen que pasar pola depuradora. Un placer, tú no. Veña, cantao. Moi importante, pupilos. Nada máis desembarcar no porto, os mesillóns teñen que ir para a depuradora. É a garantía de que o mesillón chegará nas mellores condicións para o seu consumo. E hai dous sistemas de depuradora, o horizontal e o vertical. No horizontal métense os sacos nunha piscina durante mínimo 24 horas. É un sistema moi sinxelo, pero ocupa moito espazo. Por iso está tamén o sistema vertical. Métense os mesillóns en caixas de plástico que se colocan unhas enriba doutras. E sobre elas cae auga tratada con cloro. Cando xa están ben depuradiños, hai que pasarlles un cepillo para limpalos. Así quedan ben bonitos e brillantes, listos para vender. Chegan ao mercado en caixas de madeira ou en sacos dun, 5 ou 10 kilos. Iso xa depende da fame que teñas. Agora sí que chegou o momento de comer os mesillóns. Teño un amigo no mercado de abastos de Santiago que os prepara... Hola. Jano, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Moi ben, e ti, que tal estás? Moi ben. Benvido. Jano Loimil, cociñeiro collido nas patacas. Jano é xefe de cociña nun restaurante de Santiago. É o responsable de moitas das creacións que lle ofrecen os clientes e todo un apaixonado dos mesillóns. Jano, teño entendido que vos xa estades moi afeitos a traballar con mesillón. Bueno, si, levamos unha temporada de verán, moitos turistas e que é mellor que darlle un dos mellores produtos que temos. Pois que podemos facer con isto? Vale, pois mira, nós estamos esta semana cunha proposta no noso menú dun mexilón un pouco entrando cun vermú. Cun vermú? Vermú. Como nos días do festa, a mediodía. Isto é o que lle chamo eu un aperitivo de categoría. O primeiro plato cun vermú. Xa aproveitamos o soporte da súa cuncha. Xa trae un plato Xa, natural. un plato natural que non pide máis. O vapor. Cocémolo respetando o tempo. Se lle damos moita cocción, vai quedándonos unha carne pequeniña. Queda máis pequeno porque perde a auga, Todo non? auga, Entón, todo se auga. queremos telo así grandiño, o punto exacto de cocción. Hai que mirar para él, atendelo e Vaya pinta darlle que o teñen. cariño que ten que levar. Aquí temos unha mazá. Esta mazá a envasamos ao vacío cun vermú. Amigo, Neste caso, é a bueno, mazá nos que se collemos deixa o co petróleo, vermú para que colla todo o sabor. Apuntade, pupilos, se o queredes facer na O casa. bocado e o sabor do vermú, un pouco de cebola para darlle un pouco máis de continuidade de sabor na boca. Isto é parecido tamén a unha vinagreta, pero con vermú en lugar de viño. Claro, cambiándolle, non? Un pouco... Teño aquí un granizado. Granizado. Que sí que o temos que ter Isto aquí xa sí congelado. Isto xa sí que é rompedor. Isto é de pelar a mazá, usamos a pel para facer este granizado. Un zumo, o congelamos e logo rompemos. Vaya. Isto é o granizado. Hemos de dar outra textura, outra textura. xogamos coas temperaturas, e logo estou tamén vendo. darlle un pouco de final, non? De visión ao plato, de decir, bueno, pois No. pois aí che vai. Pero ainda tedes máis cousas. O primeiro, sí, claro, Este sería claro. o primeiro. Eso é o primeiro. Un día de festa que veña xente, home, na casa non sei se me quedaría así, pero... Sí, darlle con tempo. Ese é o primeiro, pero agora imos preparar mexillón en emulsión de escabeche. Pasámolo escabeche polo batedor, engadimos ceboliño e listo. Pero Jano aínda nos ten preparada outra tapa máis. Este é un mexillón en cama de guacamole, con aguacate, alga, un pouco de aceite e non me dá chegado a hora de papar. Vaya pintaza teñen estes mesillóns. Para ser galego diplomado non imos exixir cosa ibades cociñar como Jano, pero o que é imprescindible é catalos. Podemos probar estas delicias. Faltaría máis, paso estamos, non? Pois vamos a empezar
Polo vermú. Polo vermú. Polo vermú. Un para cada un. Isto collémolo coa man. Isto xa é prato e cuberto ao mesmo tempo. Adentro, que rico que está este vermú, 100% galego. Despois do vermú iba un pinchiño, non? Un pinchiño así de eso de apurado, quedamos con fame, abrimos a lata. O crema de escabeche, este xa a cuncha é Isto xa de madeira. a cuncha de madeira, non pilles unha astilla. Está boísimo. Guacamole, cebola, alga... Imos ver como lle senta a alga ao mexillón. Xa coñezo. Ainda así a ver que tal, non? Claro. Excelente. Bueno. Buenísimo. Gustache. Jano, estou abraiado. Que cantidade de cousas se poden facer así cos mexillóns e ademais están todas boísimas. Tamén. Bueno, placer. A mí encantou, o meu prazer foi meu, desde logo. O mexillón fresco dá moito xogo, pero a min tamén me gusta o mexillón en conserva. E teño ganas de ver como acaba esa viaxe do mexillón do mar á lata. Caderno de exercicios. Sabes distinguir cal destes mexillóns é galego? Que ben cheiran, apetecen a calquera hora. O mexilón galego diferenciase especialmente polo seu tamaño e na súa cuncha porque ten estrías, pero polo seu sabor sabrá o diferenciar mellor aquí a xente de Boiro. Estos mejillones no son gallegos. Non son? No. A ver, Yo puedo probar. este tampouco? No. Non sabería decir. Este non é de aquí. Mais aguado, sabor menos concentrado, máis ou menos. Vese que ten como un poquinho menos de forza de sabor de mar ou non sei como definilo, pero... Estes, Estes son da ría, por qué? porque teñen outra cousa que non teñen os de fora. Porque ten mellor color. Pasa allí como a ti. A industria da conserva na comarca do Salnés ten 140 anos de historia. Como vos podedes imaginar, aquí en Vilanova de Arousa son uns auténticos expertos en enlatar sardiñas, berberechos e, por suposto, mexillóns, que sen escabeche, que sen salsa de vieira, que son natural. A min faíseme a boca auga. Pois toca ir a unha fábrica a ver este milagre. E ter sorte como a min, porque chego nun momento no que traballan a tope, pero están dispostos a recibirme. Dolores... Hola, Paco, ¿Qué benvida a tal Conservas estás? Dardo. Dolores Otero, conserveira collida nas patacas. O seu avó foi un pioneiro das bateas na illa de Arousa e montou unha fábrica de conservas. Ela criouse entre latas de mexillóns e agora é a xerente da empresa. Pois mira, Dolores, eu estaba seguindo a viaxe dos mexillóns dende o mar ata a lata e creo que aquí sabedes un pouco como vai esa viaxe. Creo que viñaches ao sitio idóneo, por suposto. Podemos ver como é que os Home, metedes? claro, sígueme, vamos ver todo o proceso. Moi ben. As conservas. Colle de papel e lápiz que este tema entra no exame. As conservas foron un invento dos franceses. Os soldados de Napoleón levábanas no macuto e percorreron toda Europa con elas ao lombo. Como daquela non existía o abrelatas, usaban a baioneta do fusil. A lenda conta que as primeiras chegaron a Galicia por mar. Un veleiro naufragou na Costa da Morte, perdeu a súa carga e os paisanos recolleron na praia aquelas latas que traían as ondas. Non tardamos os galegos en facernos uns expertos. Vimos que o peixe en lata tiña éxito. A primeira gran conserveira montou na Juan Goday, un industrial catalán na illa de Arousa en 1879. Tiveron tanto éxito que as fábricas axiña se estenderon por todo o país. Pero non nos perdamos na historia, que queremos ver como se fai hoxe. O primeiro é cocer os mexillóns. Unha vez lavados e limpiños, os mexillóns pasan á cocedoira. Mirade, aí saen xa cocidos no seu punto e listos para sacalos das cunchas. Descunchalos ocúpase esta máquina que os fai bailar e saltar ata que se para a cuncha da vianda. E agora que? Pasalo por un pouquiño, por un punto de sal, pola salmoira. A salmoira que fan nesta conserveira leva auga, sal e un chisquiño de loureiro para darlle máis sabor. Ben cocidos empezan a ser unha tentación, pero moita calma. Hoxe toca preparar mexillón en escabeche e a receita empeza por fritilos en aceite de oliva.
unha fritura breve, pero que lle vai dar un toque moi interesante. E agora, pois, pasamos a un pacado, que xa é donde máis operarias atopan. As operarias repasan as barbas e van metendo un a un os mexillóns dentro da lata, así, con moito mimo. Dolores di que aínda non están preparados para comer, pero eu non me podo aguantar. Me está pedindo cómeme. Prova. Non me digas que no. Non queima, tiña medo de que queimara. Que tal? Como que non vale para comer? Sí, vale, Está pero non é buenísimo. conserva todavía. Non é conserva, pero é Pero mexillón. está riquísimo. Mexillón danos a riesgo. Mexillón pasado pola sartén. Pero sí que lle dá un toque o aceite de oliva. Sí. Que maravilla. Vou coller outro. E máis non, porque senón, a ver que metedes na lata. Máis ricos estarán cando teñan o seu escabeche. E a salsa que lle botades, isto que comprádelo no supermercado xa feito? Lo facemos aquí na Facémolo nosa aquí. cociña, con escabeche, pois o facemos con vinagre, con un bo aceite, un pouco de auga, despois o laureiro. E o pemento moído, claro, o resto é alto segredo. E fai ben, unha receita de tanta tradición e tan boa como esta ten que ser segredo de familia. E unha vez que temos o escabeche e o mexillón, que nos falta? Pois cerrar as latas e lavalas, claro. E por último, esterilizalas no autoclave. Esta cinta carda as latas e xa as deixa preparadas nas caixas. Dis que podemos probar algunha lata por aí. Vamos a probar. Vamos a probar? Vamos. Veña, vou contigo. Caderno de exercicios. Como comemos o mexillón os galegos. O Concello de Boiro rende tributo cada ano e xa van 14 edicións ao mexillón. Este excelente produto toma a vila cada principio de agosto para que a xente o poida degustar de diferentes maneiras. Pero que receita preferimos? Ensaladilla, empanada en vinagreta. Xa comía 50 crudos, todos os días. Con unha folliña de loureiro, un pouquiño de viño blanco no fondo, ao natural. Para comer mexillóns hai que meter 2 litros de viño. Por que? O vapor, porque va mellor, Para que afogue no estómago. En salsa verde, en tortilla. Con cebola, un pimentiño. O tigre. Está bueno de todas as formas. E esa é a maravilla do mundo, para mí. Cando acabes as entrevistas por aquí, mételo na pota, ou senón ca navalla. Mételle por aquí, cortas o calliño daqui e cómelo cru. Despois de ver como o metían na lata, xa me está tardando a hora de abrila e probalo. Este en escabeche, como estábamos vendo, non? Exacto, eu vouche abrir unha de mexillón en salsa de vieira. Salsa de vieira, pero que é iso da salsa de vieira? Pois aquí en Galicia ten moito éxito. Ten moito éxito en Galicia? Sí. Primeiro vou no probar en escabeche. Extraordinario. Desfaise na boca. Que levades xa case 150 anos facendo conservas na comarca do Salnés. Pois na comarca do Salnés, si, e nós, pois, coa mesma receta de fai máis de 40 anos. Máis de 40 anos con mesma receita. E é normal, porque a verdade é que está boísimo. E o que funciona, para que cambialo? En fin, eu vou seguir coa parte práctica e vou ir repasando a lección, porque este tema é fundamental. Para ser galego diplomado, xa o sabedes. Atentos todos que refrescamos conceptos. Os mexillóns galegos cultívanse nas bateas que están repartidas en polígonos polas rías. Para comelos frescos pasan pola depuradora e para conserva hai que cocelos antes de metelos na lata. Frescos ou en conserva, o mexillón galego é un produto que se pode preparar de 1000 maneiras. Que bo está. Que bo estáis. Continuamos co noso curso. Como vivimos os galegos o día da festa do patrón.
Encollidos nas patacas repasamos todos os puntos clave, dende a alborada ata a verbena da noite. Para ser unha boa galega hai un tema que hai que coñecer ao detalle, as festas patronais. Concentran moitas das cousas que máis nos gustan aos galegos. Unha boa paparota, estar coa familia e, por suposto, botar unhas pezas no campo da festa o son dunha das dúcias de orquestras que temos aquí en Galicia. Temos toda unha cultura de verbena que se repite casa por casa en todas as vilas galegas. Aí vai a lección de hoxe. Imos de festa ou de patrón. Atentos todos que comezamos. Lección segunda. Imos de verbena. Encollidos nas patacas, o que máis nos gusta do noso curso é a parte práctica, así que me viñen a Pedroso, en Narón, onde hoxe celebran o Día Grande da Festa, e xa teñen preparados todos os puntos claves do que todos coñecemos como o Día do Patrón. Así que preparados todos, que a lección de hoxe é completiña. Por sorte, contamos coa axuda dun experto na materia que forma parte da organización da festa e que nos vai explicar todo o imprescindible para este día. Hola, Ignacio. Hola, bon día, Raquel, que tal? Que tal? Todo ben? Sí. Disposta a pasar o día? Claro. Pois veña, cando queiras comenzamos. Ignacio García, secretario de Comisión de Festas collido nas patacas. Despois de toda unha vida gozando da verbena de Pedroso, este ano tocoulle preparala. Xunto cos seus mellores amigos forma a Comisión de Festas de San Salvador. Así que o Día do Patrón o imprescindible é erguerse ben cedo para aproveitar o día, que hai moito que facer, non? Moito. Ahora temos que espabilar un pouquiño porque xa non sei a hora do tema da alborada, Pero que é o tema da alborada? Non proviche? Eu non sei nada. Pois valo ver en directo, vente comigo, que o vemos. Veña, pois imos. Vamos. Imos, Raquel, amósanos do primeiro que hai que gozar un día de festa. Estes aquí preparado. Pois si teu que che falaba antes da alborada, que é o tema dos gaiteiros, de pasar polas casas, que é unha tradición nosa que se usa para recaudar fondos. Aproveitamos o primeiro momento da mañá, colles a todos os veciños, os levantas... E a min tamén, porque mira que me fixeche hoxe madrugar con todo o día que me queda por diante. Hai que aproveitalo, non? Así que hai que ir cedo ca alborada, que facédelo entón para recaudar fondos. Vamos a ver, é a maneira de recaudar fondos, dado que ti pides durante todo o ano, faz un libro de contas, e tes as contas feitas nun libro. Pasas casa a casa, e moi cedo, os vas a coller na casa, e de paso que pasas cos gaiteiros, que lle gusta a todo o mundo, tiras un par de foguetes, tomas un chupito, un cachiño de bola, vas borrando da lista. A ver se hai sorte, a ver se hai sorte. Malo será. Vaya comitiva que levas, gaiteiros e música sobre rodas. Pupilos, este sí que é un bo xeito de percorrer a parroquia para recadar cartiños e para tomarlle algo, claro que sí, que estamos de patrón, Raquel. Unha guinda. Unha guinda, a ver. Eso non é Eso non é guinda. Estas paradiñas son así durante toda a mañá. Isto é que nos agarda. Isto que nos espera. Seguimos para seguir de casa, que aínda nos queda moito percorrido, non? Queda moito percorrido, pero aquí o primeiro, vimos o que vimos. É o que vimos. Vimos cobrar. Ah, sí, vimos Hombre, cobrar. por favor. Bueno, pois nada. As festas non se fan sin cartos. É verdad, é verdad, é verdad. Mira, te explico. A ver. O tema do caldeiro. Este é un tema que facemos para recadar cartos para que esta xente, como che dicía antes, non toca gratis. Está bastante potente, E a segunda parte é que, como che dicía antes, temos un libro de contas sí. E aproveitamos este momento, en cada casa nos van pagando... Para as festas, Para as festas. E xa os borramos da lista, e así Vale. naide queda de ver. Así son todos vos pagadores. Todos vos pagadores. Nesta Bueno, parroquia, niso non hai Sí, duda. vale, ven. Hoxe non ano. Moi ben. Vamos te borrar aquí. Moito bien. Veciños xenerosos, Sempre. Aquí a colaboración é máxima, non nos podemos queixar, pero se queren festa, E xa o que saben o hai? que hai. Toca poquinar. Sempre. No, pois subimos mellor para o que nos queda. Veña. Veña, pois imos. Vamos aló. Ala, pois a seguir a ruta, que se son así de xenerosos todos os veciños, normal que teñamos boas festas en Galicia. Esta vai ser unha lección ben animada. Arrancamos. Con música. Hombre, máis sempre. Importante, que non quede casa sen a súa peza e sen gaiteiros, Moita festa tedes aquí en Pedroso, pero quen organiza todo isto dende a mañá ata a noite?
Pois isto, ano tras ano, a veciñanza nomea diferente xente do pobo, e, bueno, uns a outros vamos traspasando, como quen di, os poderes, e uns e outros intentamos facer as mellores festas posibles. Seguimos de alborada. Seguimos de alborada. Tomade boa nota. A Comisión de Festas organiza o patrón e, ademais, é a encargada de nomear os membros da comisión do ano seguinte. O fundamental para non quedar sen festa na parroquia. Este é un asunto delicado, pupilos. Para que serven e como traballan as comisións de festas? Pois son as que se encargan de ter todo organizado para que haxa festa. Contratan os fogos de artificio e as orquestras. Pero claro, fan falta cartos e para iso pasan polas casas para cobrar a cota e venden rifas. Tamén visitan as empresas da localidade, as que despois dan publicidade no cartel e na revista das festas. Os concellos tamén adoitan soltar uns cartillos. E os postos do campo da festa, que adoitan pagar unha cantidade, o mesmo que o toldo. Nalgunhas parroquias son os membros da comisión os que se encargan da cantina. Xa vedes, temos moito que agradecerlle a esta xente. Eles dedican o seu tempo libre para que as festas sexan de 7 estralos. Ala, e onde non chega o tractor, abaixo e a facer perna, que todo veciño, sen excepción, merece a súa peza. Son momentos moi bonitos e a dona da casa está emocionada e todo. Ben! Non me dá gana de chorar agora. Non me dá gana de chorar a ver os outros aí, o velhinha no medio de tanta xente. Emocionouse, sí. Pero non me viñeron abajo, es que quedaron dentro. Bueno, mellor. Ai, tuve gana, é por verdade, de chorar agora. A ver, tomades algo. Traídelle aí a boleo. Ves, aí van 200 euros. A ver, veña, adentro. Salud! Sabes que che digo? Que se a min me fan madrugar para isto da alborada, ben fago esforzo. Como segue? Que hai que saber? O siguiente, a misa. Como vedes, a alborada ten dúas funcións. Recadar fondos para a festa do ano que ven e tamén espertar os veciños para que acudan á misa, que aquí en Pedroso é unha cousa moi seria. Ao rematar a misa, os veciños sacan o Santo San Salvador en procesión arredor da igrexa. Ignacio, imos á procesión? Imos. Veña. Xa escoitastes, seguinte paso no día grande das festas. Todo patrón que se prece debe contar con misa e con procesión na honra do seu santo. Veciños, crego e ata banda de música acompaña, neste caso, a imaxe de San Salvador e da Virxe polo adro da igrexa. A ver se o señor cura nos conta por que se fai a procesión. O de sacar en procesión os santos pois é unha tradición moi viva na Igrexa Católica que é de, sobre todo, manifestar públicamente a nosa fe e, sobre todo, pedirlle ao patrón, neste caso o Divino Salvador, que bendiga co seu amor, coa súa paz, pois as familias de Pedroso, que bendiga os nosos traballos, que bendiga pois todo o que facemos día a día durante todo o ano. Ei, aspirantes a galegos diplomados, mirade proceo e escoitade. Isto que escoitades aquí son as bombas de Palenque que marcan o final da procesión e das actividades litúrxicas e o comezo dunha das tradicións das festas que máis me gustan a min, unha das miñas favoritas, seguro que das túas tamén. Sin dúbida. A sesión vermú. Imos? Imos. Raquel, que ben soa iso, sesión vermú. Hombre, rapaz, que tal? Hola. Que tal? Veña, pagade algo, non? Que vas tomar, Raquel? Bueno, agora vemos que vexo callón de lexer. O que sí que me chama a atención é que, bueno, nada máis botar unha primeira ollada, dende logo que a sesión vermú ten máis
máis poder de convocatoria que a misa, hai máis xente, non? Bastante máis. Ahora o mellor neste momento é máis para o tema da xente da parroquia. Se xuntan as familias, nos xuntamos os amigos, que o mellor non nos vemos tanto como queremos. Este é o momento, botar unhas risas, uns bailes. E despois á noite, pois, aquí hai unha diferencia. A sesión vermú, propiamente dita vermú, que vamos tomar agora é de unha maneira. E despois o tema da verbena, pois o mellor é xa máis en xeral. Para a xente das parroquias colindantes, o tema do espectáculo da París de Noia, é diferente. É diferente. É diferente. Ahora é porque é a noite, pois, para o baile en xeral, o grande. Clarísimo, as orquestras galegas. Cando chega o Brán, toca ir de verbena. O espectáculo que montan as orquestras é algo moi noso. Mesmo hai xente que ven a Galicia só para ver como son as nosas festas. Hai máis de 300 agrupacións. Entre músicos e técnicos, cada ano dan traballo a unhas 4.000 persoas. As máis grandes fan máis de 200 actuacións ao ano, porque as orquestras non son cousas só do Brán, tamén nos gustan no inverno. O habitual é que haxa uns 7 integrantes en riba do escenario, pero as demais zona chegan a superar os 15. Xa vedes, pupilos, as orquestras en Galicia son algo moi serio, e os das cantinas das festas sábeno ben. Hoy para una fiesta lo que llaman son las orquestas. Si tú tienes una orquesta buena es fiesta segura. Bueno, rapaces, brindamos logo, sí, por San Salvador e por a festa do patrón. Brindar, por suposto, pero bailar tamén, que xa vai sendo hora de botar unha peciña coa orquestra que ameniza a sesión vermú. Vexamos cal toca. Le vamos a dedicar a Comisión de Festas, cómo no, ese tema que viene así, solo te pido, Comisión de Festas bailando, que son a Orquesta Xacobeo. Raquel, esta é a nosa. A Unha nosa? pena, no? Hombre, Un paso doble ten que non ser. podía faltar, no? Non o sei. Estás preparada? Bueno, tenéis que estar. Vamos aló. Veña. Sí, señor, que non se diga, Raquel, que se vexa que hai estilo e dominio na pista de baile. Porque isto do paso doble que é o típico que hai que bailar. Sempre. Nisto, Ignacio e ti xa tedes diploma, non? Exprimimos a sesión vermú ao máximo. Xa fixemos canto tiñamos que facer, non? Agora, ata a noite que facemos? Descansamos ou como vai a cousa? Para. Juan, querí que irse xa, que acabou todo. Eso é imposible. No. Ahora, acabar a función, pois vamos todos para a casa, comemos o patrón verdadeiro. Así que se non tedes, vamos á casa de miña hermana, que non hai problema, vamos comer todos aí. Toda a familia? Toda a familia, sin Estou problema. convidada? Sí, sin problema ningún. Que sorte tes, comilona e todo. Ti si que sabes escoller as leccións do noso curso. Ala, como? Así, de ganchete? Caderno de exercicios. Que é o que máis che gusta da verbena? O traballo existe dende sempre, pero as festas tamén. Pero que botamos de menos os galegos daquelas festas de antes as que hai hoxe en día? La familia, la fiesta, todo. Hay poca juventud y antes había más gente. Por las orquestas que hay. Este día lo respetaban más. No tiene nada que ver con lo que era antes o lo que era ahora. A mí me gusta a reunión entre pueblo e veciños todos. A min as colchonetas. A min a xente, hai moi bon ambiente aquí. Ver outra vez aos veciños que fai anos que non vexo. A sesión do mediodía, o estar cos amigos, cos veciños. Ter os retos sacaron de min. Sobre todo a verbena é o mellor. Esta é casa de que todos os anos nos reunimos toda a familia. Sí. Temos que acabar a función, tomar os viños e ao final acabamos na casa de miña hermana. Tradición. Tradición. Sí. Aquí non se pode faltar absolutamente nada. E sodes moitos? Pois sobre 20, depende, porque sempre hai alguén que hai un ano que ten vacacións e non ven, pero ten que vir obligatoriamente. Unha morea de xente. Imprescindible coñecer este dato para superar a elección. O Día do Patrón é tradición que toda a familia se reúna para gozar dunha boa comilona. Pois non nos fagas esperar, Raquel, que uns cantos galegos á mesa, se cadra cando cheguedes, xa non queda nada. ¡Hombre, familia! Que San Salvador é isto? A ver que vos traigo aquí unha compañeira que quere vir comer aquí con nosotros. Se pode. Claro. Sí? Menos, Bueno, menos. ¿sentamos? O día de San Salvador sempre se te comeu tarde, o no? Hombre, rubia, aquí tienes a miña hermana, vela.
E a cociñeira quen é? A ver. A rubia. A rubia é artífice de todo isto. A rubia é cociñeira, a dueña da casa e todo. A ver, de menú tuvemos unhos entremeses, callos, empanada, todo feito da casa. Así me gusta, con fundamento. E logo haberá lambetadas, a que sí? Cake, tarta de queixo, tarta de chocolate e tarta do jaldre. E este menú que nos comentan é o mesmo todos os anos? Hai tradición de facer o mesmo ou ides variando? Máis ou menos, máis ou Sí, menos. que Os cousas callos- non faltan? Os callos son obligatorios, a carne asada é obligatoria e a empanada caseira ten que ser obligatoria. Pero digo eu, iso de facer callos a golpe de agosto, É igual. non importa cando nin nada. O patrón é o patrón. O menú da festa é unha parte fundamental do día. Se cadra, na costa tiran máis polo peixe e no interior pola carne. Pero hai pratos que non poden faltar. De entrante, empanada ou ensalada rusa para ir abrindo boca. Seguen os callos, así esteamos a 40 graus. Nalgúnas casas poñen peixe. Se quedache con fame, aínda está a carne. Cordeiro, polo ou tenreira, do que queiras, pero asado. E chegamos á sobremesa. É o que adoitan traer os convidados, así que hai variedade. Tortas, bicas, pastéis. Baixámolo todo cun café. E se cadra botámoslle unhas gotas. E xa estamos listos para outra. Que mellor cousa que despois de encher ben a panza tentar baixala. Atención, outro clásico das festas. Partido amistoso entre solteiros e casados. Ben, para ter o bandullo cheo, aínda van lixeiros. Por certo, Raquel, como van? Por curiosidade, vaya. Como vai a cousa? Como Pois veis? vamos ganando 3-0. Ganando quenes? Os casados, os casados. Casados. Ti vas dos casados? Sí, sí. Es que os casados están un chisquiño máis fondóns, decían por aquela banda, pero están Sí, gañando. pero vamos gañando, sí. Home. Porque é o segundo día de festa, entón os solteiros están como máis de resaca. Se gañades, como ides celebralo? Pois supoño que tomando uns cacharríns. E se perdedes? Tamén. Así que os cacharros están asegurados. Iso é o bon destas cousas. Bueno, veña, xa que estou contigo, eu vou dos casados tamén, que parece Moi ben. ser que van ser os que gañen, Sí, non? sí, claro. Animamos, non? Sí, sí, Por nos claro. que non quede, a ver. Vamos aí. Veña, rapaces! Vamos, chavales, vamos! Descanso, é descanso. Xa non animamos máis. Caderno de exercicios. Que canción non pode faltar nunha verbena? Na sesión Bermú das festas de San Xusto de Paras de Reis, todo o mundo se anima a bailar. Pero que canción prefiren para botarlle un baile? Hay varias. Polvorete. Because I'm happy alone. ¿Quién pudiera tener la dicha que tiene el gallo? A galope cuando vai pola ribeira. Cantada, por ejemplo. Facía os carnavales. Mano para arriba, dale para abajo. Eu son de paso doble porque é o máis popular nunha verbena. Chegou a noite. E aínda queda o máis interesante, o baile, o verdadeiro mundo da verbena. E xa están os postos, xa está o toldo, e estáse preparando todo. Ademais, para esta parte da lección, imprescindible, contamos cun experto de primeira que coñece o mundo da verbena como a poucos. Vou ver se Blas xa anda por aquí. Que sorpresa, Raquel, con que está en Pedroso a París de Noia e o seu cantante, o famoso Blas. Cos anos que leva de verbena en verbena, sen dúbida deches cun mestre de categoría. Hola, ¿qué tal? Moi ben. José Antonio Blas, cantante collido nas patacas. Pensabas que se chamaba Blas? Pois ese é o seu apelido, cantante da París de Noia. Poucos galegos saben tanto do mundo da verbena como a él. Así que, deste xeito é como comeza todo o espectáculo. No, isto comeza moitas horas antes, ¿no? Isto comeza cando todo isto chega aquí.
entendes? Que son 4 trailers e de aí se monta toda esta industria. Levades un ritmo imparable porque hoxe estades aquí, mañá en outro sitio, montades e desmontades todos os días. Sí, nos ahora durante 20 días seguidos vamos sin parar, logo descansamos un día e se enganchamos para diante. O verán noso é moi duro, moito traballo. As festas e o bo comer. Imos botar contas, estudantes. En Galicia hai unhas 3.800 parroquias repartidas en 314 concellos. A maioría teñen verbena polo patrón e cada ano se celebran unhas 2.400 festas con orquestra no país. E claro, se lle pos que cada festa adoita ter 2 orquestras, mailo vermú, máis algunha charanga, ao final temos unhas 5.700 actuacións ao ano. Pero non só polo patrón celebramos festas, e se hai con raros nosos mariscos, os viños, as carnes, os peixes, pois honranse. Cada ano celebramos unhas 300 festas gastronómicas. Se algo nos gusta aos galegos é comer ben. Xa vedes, pupilos, verbenas e gastronomía, 2 materias que compre controlar para ser galego diplomado. Bueno, ti levas unha vida inteira dedicándote a isto das orquestras, as verbenas... Home, eu nacín aquí en París de Noia, eu levo na Orquesta París de Noia 35 anos. Caramba! Sí. Cambiaron moito as cousas dende aquel momento a toda agora? Hombre, moitísimo. Mira, cando eu empecé, atuábamos en sitios como ese, velo? Así, de carchiños. Aí dentro. E hoxe, pois, mira, levamos uns escenarios, con montaxes impresionantes. E eu, agora que vexo como te desmontado todo isto, teño que confesar que algo que sempre me deu moita envexa é os vestiarios que levan as cantantes de París de Noia, que van sempre estupendas. Ademais, hai unha cousa, mira, teño que dicir unha cousa sobre eso. Son vestiarios que son espectaculares, son moi vistosos, pero que diseñan elas mesmas. Ah, sí? Sí. Vamos a ver se están, penso que si se pasades a camerina. Sí. Que nervios entre bambalinas. Que sorte. Mozas, temos visita. Hola. Aquí os presento a Raquel. Que tal? Está intrigada. Estaba desexando coñecer esta parte, os camerinos das cantantes de París de Noia. Formades parte do equipo de deseño do vestiario que levades. Sí, o vestiario todo é diseño delas. Todo? Sí. Que ben, que maravilla. Vamos entre as dúas, vamos por aí visualizando o que nos gusta e tal, e levámoslo a unha modista que nos lo confecciona. Bueno, moitos cambios de vestiario porque o espectáculo que levades é moi visual. Eso é entrar, espirse, vestirse. Como tendes entrenada esa técnica que eu tardo media hora en vestirme cada mañá? Hai temas nos que realmente o tempo vai contado e como te tropeces en calquer cousa o suxeitador non abrocha a primeira, sales, pero moi a punto de empezar a cantar. Algo como isto, que bueno, poñelo e quitalo nun momentiño, non? Sí, eso eu penso que me vai, é todo. Mira. Divina, estarías maravillosa. É a miña talla. Non sei que tedes as mulleres que todas usades a mesma talla. Sí, todas talla mini. Sei que andades apuradiños, así que, se vos parece, deixo-vos que sigades preparándovos, eu vou dar unha voltiña polo campo da festa. Pois nada, rapazas, deixo-vos aí cas pinturiñas. Grazas. Gracias. Señoras e señores, chegou o momento estelar. A actuación da París de Noia en Pedroso. Fin de lección ao grande. Que luxo rematar con música e todo. Ata a próxima lección en Collidos nas Patacas. Alumnas e alumnos, xa vistes que a lección de hoxe foi das completiñas. Menos mal que contamos con mestres de categoría que nos deixaron todo ben clariño. E que ben que se pasa na verbena. Refrescamos conceptos, aspirantes. Que é o que temos que coñecer das festas da parroquia? Pois que a mediodía hai que sacar o santo en procesión e aproveitar e pasarse polo campo da festa pola sesión vermú. Non chegues moi tarde para comer, está toda a familia reunida, aínda que seguro que fame non pasas. E pola noite ponte guapo para ir á orquestra, toca verbena.
Vou quedar un anaquiño máis platicando isto do baile e da festa porque esta lección é moi importante dominala para ser unha galega diplomada. Ata a próxima! Fin de lección o grande. Que luxo rematar con música e todo. Ata a próxima lección en Collidos nas Patacas.